porque mira que me trouxeches lonxe, Carlitos Núñez, que xa me explicarás para qué, porque viñemos a atacar, debe ser moito... Vamos a coller unha insolación. Bueno, teño que aclarar, é a primeira vez que o programa sae de Galicia, a Portugal, pero non a fronteira. Estamos no interior de Portugal, pero no que xa era Galicia, non? Sí, efectivamente, máis ou menos a fronteira estaría en torno ao Douro, e tal como contan os xeógrafos gregos, do norte do Douro empezaría al territorio dos galaicos. Os galaicos. Bueno, Carlos, preséntame este señor, porque eu coñezo, pero... Estamos diante dun sabio, Manuel Santos, arqueólogo da Universidade do Miño. El foi que nos descubriu este petroglifo atlántico que contén algo moi importante, verdad, Manuel? Unha lira. Efectivamente. Música dos galaicos de aproximadamente... Uns 3.000 anos de antigüedade, 3.000 e algo. Isto é algo impresionante. Ademais, descubrichedes esta lira hai moi pouco tempo. Sí. O importante é que siga afinada. Sí. Porque ten, que ten de especial e de excepcional unha lira nun petroglifo? Pois moi sinxelo, porque é realmente, por agora, a única representación coñecida dunha lira en arte rupestre. En toda a Península Ibérica e posiblemente en toda a Europa Occidental. Non se coñece outro exemplo. Sabemos a antigüedade desta representación por unha cousa moi sinxela. Existe unha serie de estelas de uns 3.000 anos de antigüedade, 3.000 e algo, no sudoeste da Península Ibérica, que tienen representacións moi semellantes. Por eso sabemos que isto podía ser datado en torno aos últimos momentos da Idade do Bronce. O fascinante, Manuel, desta lira é que por tamaño, por proporcións, é parecidísima a esta outra lira descoberta en Bretaña, prácticamente da mesma época, do -2, na que aparece un bardo tocando, un bardo celta, bretón, cun torques aquí, e tocando a lira aquí, no seu colo. Impresionante. O sea, ver aquí, ver isto é como ler no tempo, non? Ti chegas aquí, ves esa lira e bueno, teño que dicir que eu cando cheguei aquí, dende ali dixen, xa o vexo, unha man. Me dixo, non é unha man, esa é a lira. Dende logo que era unha man moi grande o que eu interpretaba. Pero a lira, eso quere dicir que estaría a tamaño natural? A un. Efectivamente. Normalmente as gravuras deste momento representan os obxetos a tamaño natural, na Idade do Bronce. As espadas que aparecen a tamaño natural, os puñais, outro tipo de obxetos sempre aparecen a tamaño natural. Animais, claro. Pero os que os animais serían posteriores. Aquí, por exemplo, neste petróglifo temos unha representación dunha cabalgata, de unha serie de personaxes montando a cabalo, aquí me dixeches, e que xa serían de Idade do Ferro. E sabemos que son de Idade do Ferro porque sabemos que non se monta a cabalo hasta máis ou menos 800-900 a.C. Antes non existía o costume de... Se utilizaban os cabalos para tirar de carne. Como animales de tiro, fundamentalmente. Incluso en guerras. Sí, os famosos carros egipcios, os carros micénicos, están tirados por cabalos, ¿no? Son carros lixeiros. Por que é especial este pneu? Porque tú me decías que de aquí arriba está todo cheo de... Aí hai unhas pegadas, pero máis curiosamente van como continuadas, como se alguén subera polo pneu. Parecen esas que quedan grabadas na lava dos volcáns, porque todo eso está percutido? Sí, percutido con instrumento de pedra, seguramente con cuarzo, a base de muitísimo traballo, séculos de ir engadindo motivos distintos, etc. Por eso é tan excepcional este petróglifo, porque temos gravuras desde o Neolítico, na parte alta, con os típicos círculos concéntricos e coviñas tan típicas da arte de Galicia, pero despois foron engadidos os podomorfos, as que son as pegadas de pé, a lira e, por último, a cabalgata, os xinetes montando a cabalo. Cando vemos Stonehenge, pois nos imaginamos unha noite de druidas, rapazas movendo o vento, instrumentos, é dicir, todo ese componente de esoterismo, maxia e teoría simbólica, religiosa, non perxudica un pouco a realidade da posible cultura celta? Non hai excesivamente xogo, excesivo turismo? Seguramente. Por eso é moi importante estar cos arqueólogos, cos musicólogos, cos científicos, non? É apasionante cando nos contan que, por exemplo,
temos aquí a lira, temos posteriormente historias que se contaron aquí, ¿no? O dos cabalos, os cervos, verdad? Agora, pois, a xente da literatura, por exemplo, nos falan de que en lugares como estes seguramente puderon representarse as famosas cantigas de muller, ¿no? Esa relación... Que é eso? Pois o cervo como animal fálico, como símbolo. Entón, pois, eran cantigas, seguramente as nais das cantigas de amigo, como as de Martín Codax, nas que as mulleres, pois, representaban, pois, os seus desexos, ¿no? E son cantigas realmente indoeuropeas, é un fenómeno moi global a nivel de todo o mundo, pero o increíble é que, como din os arqueólogos, isto non puido desaparecer, senón que continuou. É apaixonante, non? Incluso hai estelas na Península Ibérica, verdad, Manuel? Onde atopamos as liras, ao lado da lira o escudo vindo de Irlanda ou de Escocia, e ao lado diso, o mellor, unha inscripción xa en celta. Impresionante, como que fonose superpoñendo, pero a tradición continuou utilizando. O sea, debemos de pensar que estes centros de reunión, que era unha poboación que había aquí e que utilizaba isto, ou unha poboación dispersa que en actos ceremoniais se xuntaba e va deixando aquí escrito de algún xeito determinados feitos históricos. Por exemplo, unha cabalgata, caramba, que pasa? Que me falaba de que había un mapa que descubriches que os curros corresponden, os curros de hoxe en día corresponden... Sí, efectivamente. Como é? Sí, que realmente foi unha sorpresa, foi un traballo que publiquei recentemente, no que se veía unha correspondencia entre a distribución dos actuais curros e a distribución daqueles petróglifos con arte rupestre que representan cabalos ou cervos. É exactamente a mesma distribución. Polo tanto, permitía plantear a posibilidade de que a orixe dos curros actuais estivese na Idade do Ferro. Sí. Bueno, ti decías que dis que unha das cousas máis difíciles que non son capaces os musicólogos, non sodes capaces os musicólogos de definir a música celta. Dificilísimo. Por qué? Porque... Por la variedade, por todo. Primeiro, pensemos que os musicólogos son xente da universidade, e a universidade sempre primou a cuestión escrita. En cambio, cando falamos deste tipo de músicas que van máis alá do ano 1000, estamos no mundo da oralidade. E algo que os arqueólogos si teñen en conta moito é a oralidade. Para eles, verdad, é tan importante unha pedra como esa lenda que nese lugar a oralidade segue sendo un documento. Entón, no momento no que aparece esa oralidade, esa tradición como chave para poder entender, a partir de aí sí que podemos comenzar a falar desa música celta a nivel... Pero é certo que non está ben estudiada dende o punto de vista científico, sigue sendo unha gran asignatura pendente, e o que sí é certo é que xa temos cantidad de elementos para poñernos a traballar. Por eso eu animo aos científicos da música que se poñan a estudar isto, Sigar. Bueno, vamos para Bayona. Pois vamos. Vamos para Bayona, que nos callen nunha isolación que nos vai matar.